Hola, amigos. Son Pepo. Hay un año que me gradué en la Academia de Superhéroes de Gotham. En estos últimos meses tuve que poner en práctica en el mundo real todo lo que aprendí. También siguen adestrando duro, claro, porque lembrad que lo difícil para un auténtico superhéroe no es conseguir las suas capas, sino mantelas después. No te puedes despistar en ningún momento. Que axiña paso a tiempo. Lembro cuando a miña nai me dijo: Pepo, teñoche que contar algo importante. Ti, como a cualquiera otro neno o nena, te superpoderes que puedes utilizar para ayudar a los demás. Debes aprender a ser un auténtico superhéroe. Por eso te matriculamos en la Academia de Superhéroes de Gotham. ¡Academia de Superhéroes de Gotham! Eu que creía que me iba a berrar por no recoger mi cuarto. Pero eu puedo ser un superhéroe. Pensaba que los superhéroes solo existían en la ficción. No, Pepo. El mundo real también está cheo de auténticos e auténticas superhéroes e heroínas. Todos y todas podemos llegar a serlo, pero necesitas adestrar muy duro. Por eso debes empezar las tus clases en la academia. Ir a cole por las mañanas y a academia por la tarde era muy cansado. O doble de clases, o doble de deberes, o doble de exámenes. Pero pagaba a pena. Contaréis cómo fueron esos primeros días. E o mejor, cómo conseguí a mi primera capa. Na academia os profes son moi exixentes, pero pasámolo ben. Temos unhas materias moi distintas ás do cole. A min dáseme moi ben a de métodos para tratar ás persoas con cariño e a de aprender a axudar a quen non necesita. En cambio, a de control da túa propia forza sempre a aprobo polos pelos. Pero as clases máis divertidas son as de prácticas. Temos uns decorados enormes que son como unha cidade, con robots que representan a xente. Con eles practicamos como nos temos que comportar en situacións de perigo e o que debemos facer ou non facer. O outro día tivemos unha proba importante. Como axudar os gatos que soben as árbores e quedan atrapados. Eu a verdade é que non son moi bo subindo as árbores. Intentei un par de veces, pero despois de dous trompazos decidín que tiña que buscar outra solución. Entón lembreime do aprendido na materia o poder da imaginación. Ensináranos a utilizar a nosa imaginación cando tivésemos que resolver un problema. Pensei, pensei, mirei ao meu arredor e... ¡zas! Vin un montón de caixas na porta do almacén de robots. Xa teño. Fixen unha torre con todas as caixas formando unha especie de escaleira. Mirei desde abaixo a miña obra final e sintínme orgulloso. Pero agora viña a parte máis difícil. Subir. A min, desde pequeniño, sempre me deran medo as alturas, pero ese gato necesitábame. Ainda que un pouco inseguro, chequei ata arriba. Estireime todo o que puiden. Agarrei o gatiño coas miñas mans e berrei: ¡Conseguido! Entón sucedeu a catástrofe. As caixas empezaron a mover. Perdín o equilibrio e... en tres segundos estaba no chan debaixo dunha morea de caixas. Pero iso sí, misión cumprida. O gato estaba a salvo. Agarrárao con todas as miñas forzas. Levantéime moi nervioso e deixeino nun lugar seguro mentre recollía as caixas. Ben, seguro, seguro de todo, non resultou ser. Deixeino na caseta do can. Menos mal que só son robots, que senón... Vaya, sempre me pasa o mesmo. Emocionome contando os adestramentos e esquezome do que estaba contando. Ah, sí, como conseguín a miña primeira capa. Ese día estaba moi preocupado porque tiña que facer a proba da responsabilidade en situacións extremas. Xa me imaginaba defendendo a terra de algún meteorito descomunal ou loitando contra unha invasión de térmites xigantes. Estiven toda a mañá no cole moi nervioso. En canto foron as 4, saín correndo cara aos servizos para poñer o meu traxe de superheroe. E cando estaba a piques de chegar... ¡zas! Vin a Ana sentada nun banco moi triste. Ana é unha compañeira de clase. Ao principio, como tiña tanta presa, pasei de longo. Pero despois pensei que non a podía deixar soa. Así que dei a volta para preguntarlle que lle pasaba. Que che pasa, Ana? Por que estás tan triste? Ah, oh,
Hola, Pepo. Nada, non me pasa nada. Non estou triste. Na materia saber detectar quen necesita axuda, aprenderamos a descifrar o que senten os demais para poder axudalos. E eu sacara sobresaínte nos dous exames que fixéramos. Ana non me enganaba. Estaballe pasando algo. Ana, e se non estás triste, por que tes entón esa cara? Vale, Pepo, contareicho. Estou moi preocupada por algo. Non te lembras do que dixo a profe de mates? Mañá temos exame e hai un montón de causas que non entendo. Por que non o dixeches? Pois, porque me dá vergonza. Xa sabes que Leire e outros da clase sempre se rincando preguntas. É verdade, Ana tiña razón. Leire e o seu grupo sempre se estaban rindo de todos os demais na clase. Algún día, cando sexa superheroe de verdade, tereime que ocupar diso. Pero, e como poideches facer os exercicios sen os entender? Porque lles copio ao meu compañeiro cando non me ve. Xa sei que iso está moi mal, pero xa o fixen porque me daba vergonza que soubesen que non entendo nada. Eu non copio noutras clases. De todos os xeitos co exame descubrirase todo e cando dean as notas, riranse de min. Ben, ao mellor eu podo che axudar. Seguro que podes. Como te vas en perfume de carozo? Nese momento lembreime. A miña proba na academia. Non chegarei a tempo. Ben, agora o máis importante era axudar a Ana. Despois xa pensaría que facer. Subimos á biblioteca e senteime a resolver con ela todas as dúbidas que tiña. Ademais, fixemos un montón de exercicios para estar seguros de que o entenderamos todo. Unha hora despois despedímonos. Mudeime a toda velocidade e saín correndo cara á Academia de Superheróes. Polo camiño fun pensando mil excusas para convencer a miña profe de que me repetise a proba por chegar tarde. E ao dobrar o corredor que levaba á clase, ¡zas!, atopeina de fronte. Empecéi a falar ás presas e conteille que, vindo cara aquí, vira como uns malvados intentaban asaltar un banco e tivera que parar a detelos. Cando de repente me dixo: Parabéns, Pepo. Superache la túa proba. Que? Superada? Pero se nin sequera cheguei a tempo para facela. O que me tiñas que demostrar, fixéchelo antes de chegar aquí, Pepo. Sei que axudaches a túa compañeira Ana. E esa é a mellor proba de que es un auténtico superheroe. Xa vedes, futuros e futuras superheroes. Así foi como conseguín a miña primeira capa na academia. Despois continuaron os adestramentos, as clases, as probas e o resto de capas de cores. Pero ningunha tan especial como esa, porque ese primeiro ano aprendín que, para ser un auténtico superheroe, non fai falla ter superpoderes. Só hai que querer axudar aos demais. E o máis importante, todos e todas podemos facelo.